A Guía Básica de Espazos Públicos e Mobilidade Amable presentada esta mañá no Pazo Provincial quere converterse en texto de referencia para o deseño de espazos públicos máis orientados cara ás persoas. O autor, Fernando Nebot, destacou o desenvolvemento da mobilidade amable no ámbito galego. Es deciros que esta guía lo que pretende es trasladar una serie de experiencias contrastadas en la mayoría de los municipios, tanto gallegos como fuera de Galicia, pero insisto gallegos porque aquí hay una gran experiencia en el tema del desarrollo de lo que puede ser una movilidad amable. Es decir, una movilidad que en el fondo es un paso para que el ciudadano recupere y haga suyo el espacio público, que siempre lo fue, pero que en las últimas décadas perdió. Se dan una serie de recomendaciones en aspectos técnicos que irían más dirigidos a los profesionales que se dedican a hacer estos proyectos, pero también se dan una serie de recomendaciones que pueden interesar a las administraciones porque transmiten un poco el concepto de que es necesario recuperar algo que siempre ha existido, la convivencia entre todas las personas y también la convivencia de estas personas cuando se mueven. O deputado de Mobilidade, Uxío Benítez, destacou que o documento aspira a ser replicado tanto na provincia como fora de Galicia e que como texto básico está aberto a aportacións. Esta guía, que para nós vai a ser pues unha guía a través da cal vamos a desenvolver todos os nosos proxectos, pero aspiramos a que tamén o resto dos concellos poidan así facelo. De feito, nas bases que convocamos de Porrense se puntúa 20 puntos polo cumplimento desta guía. Non? Unha guía que é moi avanzada, é unha guía que vai moito máis alá de cada un de todos os textos que se elaboraran no que tanto que é a mobilidade ou que é a prevalencia das persoas. Eu creo que vai ser un referente. Xa foi cando presentamos en Valencia no simposio de vías e obras da administración local, que foi vista por todas as deputacións do resto de España pois como un documento moi avanzado e que mesmo pois está sendo circulada, está sendo pois enviada a todas as deputacións a través da Asociación Española da Carretera. A presidenta da Deputación, pola súa banda, lembrou que son as entidades locais as que teñen competencias para mellorar o espazo público. Son as entidades locais as que teñen competencias para transformar o espacio público e as temos que usar. Temos que usar toda esa capacidade que temos para devolverlle a xente aquelo que por mor do desenvolvemento económico centrado exclusivamente na economía fixo que se expulsara a xente dos espacios que son de todas e de todos. O texto de carácter técnico será explicado e debatido nunhas xornadas que contarán con conferencias e mesas redondas onde se presentarán exemplos prácticos, como os executados no marco do Plan Móvese para o calmado do tráfico.